De feito, Miguel traballa activamente dende a Federación de Asociacións de Persoas Xordas de Galicia para seguir eliminando barreiras auditivas. Son o coordinador de accesibilidade e, sobre todo, este servicio está implementado na atención dos servicios da Administración Pública. Cando queres mercar un billete de tren, e no caso que haxa unha incidencia ou un erro na máquina, tes que facer unha chamada e aí nos atopamos a barreira como persoas xordas. E lánzanos unha mensaxe importante ás persoas oíntes: aprender linguaxe de signos. Queremos que sexa unha corresponsabilidade, porque é unha barreira nosa, pero tamén unha barreira da sociedade oínte. Somos persoas normais, diversas, temos a nosa identidade, a nosa cultura, a lingua de signos como comunidade xorda, pero seguimos sendo persoas e queremos, pois eso, eliminar esos prejuicios e que, digamos, que o camiño sea compartido para, bueno, ter esa finalidade.